Moi boas, traeuvos este vídeo explicando como funciona Lyrics Training, que é unha aplicación e web para traballar a nosa comprensión oral de xeito divertido e a través de cancións. Entramos en lyricstraining.com ou poñémolo no noso navegador e accedemos a través da ligazón e vemos que aquí aparecen diferentes cancións, vale? Bueno, podemos buscar as cancións que queramos en varios idiomas, inglés, español, portugués, etc. Os que aparecen aquí. Nada, pues, por exemplo, vamos a dar esta primeira canción que aparece xa aquí directamente. Damos ya a jugar ahora. Temos 4 modos de xogo: principiante, intermedio, avanzado e experto. Damos ya a principiante, por exemplo. Aparecen os dous modos de traballo, modo escritura e modo selección, dous modos de xogo, vale? No modo escritura temos que escribir a palabra correctamente e no modo selección seleccionamos unha opción de 4. Vamos ao modo escritura. En este modo, se non escribimos a palabra correctamente, non nos deixa escribir nada. Vou a fallar a primeira palabra para que vexades que non me deixe escribir. Estou intentando escribir, pero non escribe nada. E agora cando escribo, pois a palabra correcta e xa me deixa escribir. E continúa a canción automáticamente. Vale? E nada, esta sería unha forma, vale? Vamos probar agora o modo selección. Pois buscamos outra canción, por exemplo, unha de Ariana Grande que gosta moito, esta, por exemplo, principiante, modo selección, e iniciamos xogo. E vedes aquí que temos 4 palabras diferentes. Seleccionamos a que escoitamos, vale? Se tardamos en contestar, pois a canción párase, igual que cando estábamos escribindo. Cando contestamos, a canción retoma dende un momento anterior a resposta. Ok? Nada. Temos aquí número de aciertos, ocos, fallos, a puntuación que conseguimos. Pouco máis, sí. Logo temos aquí a opción de imprimir a letra ou añadir a favorita se creamos unha conta e queremos tela aí sempre a nosa disposición. E máis abaixo pois aparecen outros vídeos en outros idiomas e incluso vedes que se fai diferenciación entre se é americano, se é australiano ou noutros idiomas, vale? O español, se é español colombiano, como aquí o de Shakira, bueno, practicamos o idioma que queramos, vale? E pouco máis que engadir, ok? Podedes escoller por xéneros tamén, aquí de todo, e nada máis. Espero que vos sexa de utilidade e anímovos a probala. Un saúdo.